Dende os Peares Veño co godello deste ano, da última colleita. ata Mourelos, É un viño con moito terruño. pasando polo Pincelo e o seu viño ecolóxico, sequeiras, líncora e pesqueiras, na feira de Chantada atopamos caldos de toda a subzona da Ribeira Sacra. A uva de produción ecolóxica, pois, lóxicamente non leva nin herbicidas na terra, nin fungicidas fuertes, nin sulfatos sistémicos. Leva un tratamento moito máis non tan agresivo como os outros. Os nosos caldos son especificamente tinto mencía e godello blanco, que é un dos máis representativos desta subzona da Ribeira Sacra, que é Chantada. A Adega Toalde achegouse este ano por primeira vez a cita que abre o calendario de feiras vinícolas da Ribeira Sacra. As diferencias dos viños veñen marcadas pola orientación, polo tipo de solo, incluso pola viticultura que se entende en cada parroquia. Cada un ten o seu perfil aromático, uns cunha estrutura diferente, outros con máis ou menos acidez, depende un poquinho da zona, o tipo de suelo, e, forma parte da diversidade que hai aquí neste concello. Todos eles refrendados polo Consello Regulador da Denominación de Orixe. Son afrutados, que son suaves, pero ao mesmo tempo con personalidade, con criterio, que é o que demanda o público tanto a nivel galego, a nivel nacional e incluso a nivel internacional. Somos de Pontevedra e Poio e somos sobre 20. Estamos aquí disfrutando un pouco deste viño bo e destes manxares da terra, como é o pulpo. Pois eu non conocía os viños desta zona e a verdad que están moi bons. A colleita deste ano tampouco defraudou os veteranos. Esta é unha cosecha fenomenal, porque veo o tempo moi bo, moi boa recollida, e realmente aquí sabemos tratar o viño. Veño todos os anos desde orden de beber o viño. Auga que non mestura ben co viño non impediu, sin embargo, que a feira de Chantada superase os 31 anos con éxito.